Segredos do arquivo. Hoxe imos desvelar o curioso contido dun testamento de principios do século XVI. En febreiro de 1530, Lois de Palomades, natural de Zamora e veciño de Celanova, déixanos por escrito no seu testamento unha gran cantidade de información moi suculenta que imos compartir con todos vostedes. Como en todo testamento, Lois manifesta estar en pleno uso das súas facultades mentais e de profesar a fe católica. Despois, procede a dar instruccións aos seus herdeiros das que imos sinalar as máis rechamantes. Primeira, cando morra, quero que o meu corpo sexa sepultado dentro do mosteiro de Celanova, no lado esquerdo do coro baixo dos monxes, nun oco que ali existe. Mando facer o meu sepulcro e poñer enriba as miñas armas. Feito isto, que debaixo da lápida boten o meu corpo e o da miña muller cando Deus a leve, cunhas letras que digan que estamos ali, e se Deus levárame antes, me depositen na igrexa, nun lugar onde se poda, en tanto non se fai o meu sepulcro, e logo lévenme a el. E se os monxes de Celanova non me queren ali enterrado, que me enterren en San Francisco de Ourense. Entre as obrigas que deixo aos monxes está a de que recen cada día unha misa cantada coa súa visilia e responso sobre a miña sepultura, durante os 9 días despois do meu enterro. Deixo tamén esmolas para a Santa Cruzada e a redención de cativos. Continúa o testamento coa repartición de bens entre os seus criados e familiares. A miña sobriña Isabel, que casou contra a miña vontade, pero esquecendo os seus erros e polos servizos que fixo á miña casa, deixolle, por se casase de novo ou se fixera relixiosa, 20.000 maravedís para o seu sustento. A Bartolo, que se nomea polo meu fillo, pero diante de Deus eu teño por certo que non o é. Pero polo servizo que fixo esta casa, deixolle 10.000 maravedís por descargo da miña conciencia. A Carballeira, polo servizo desta casa, aínda que teño por certo que me furtou, que nada leve, agase profesa como monxa ou case. Déanselle 10.000 maravedís e non doutra maneira. En canto a Francisco Palomades, o meu fillo, prometínlle certa facenda en casamento con Leonor López, pero non lla puiden facer por pasar do 5º terzo dos meus bens, e quero que só lle dean ao que estou obrigado neste contrato, e non lle dean nada máis. Aparto de todos os meus bens, por ser un fillo desobediente ao seu pai, traidor polas moitas desobediencias que me fixo, que moitas veces me furtou e roubou a miña facenda, que botou man de armas e levantounas contra min, que me deshonrou coas súas palabras moitas veces, que xuntou xente contra min para matarme e tomar a miña facenda, que ameazaba aos que me acompañaban e me servían, que prendía os meus mensaxeiros e criados no camiño real e desposuíaos das cartas e o que levasen, que os levaba con el con violencia, e hoxe en día tenos con el contra a miña vontade. Así que o deserdo de todos os meus bens, que non teña máis que o que mandan as leis para os fillos desobedientes e traidores aos seus pais, do cal non teña senón a miña maldición. E se os meus herdeiros teñen algo con el, que lle quiten a casa da viña e o lagar, e unha cadea de ouro de 60 ducados que lle dei para a súa boda. Agora, xa máis calmo, enumero os preitos que tivo con outras persoas, como con Gabriel Pensado, a quen deu diñeiro para servir a Deus e seguir o seu estudo, e este faino todo ao contrario. Mando aos meus herdeiros que lle dean a este os recibos que teño na miña casa, para que vexa a xustiza que neles hai, e que llos dean coa miña maldición, xa que gastei moita facenda con el no seu estudo e en Roma e noutras cousas.
mando aos meus herdeiros que vayan aos arrendadores do Gabriel e recuperen todo o que gastei nel, como se demostra no meu libro de contas e nas cartas de pago. A continuación cita aos seus debedores, entre eles o comendador de Pazos de Arenteiro, que lle debe 200 ducados, Álvaro Doca, que quedou a deberlle 100 ducados en obxetos de prata, ou o propio conde de Ribadavia, o seu señor, que lle prometeu un dote para a súa filla Jimena. Me deixo para min 1000 ducados, para a miña alma. Se sobrase diñeiro, que volva aos meus herdeiros e o poñan en mans dun mercader, para que sosteña con eles ao meiriñiño, o meu fillo e de Teresa da Pena, que o fagan aprender a ler e a escribir, e se Deus deralle vida, case, e se morrese sen fillos ou fillas, volva a súa facenda aos meus herdeiros, e que non a poidan gozar nin herdar a súa nai nin parente algún da súa parte. E no resto dos meus bens deixo polos meus herdeiros a Rodrigo Palomades, Francisca e Jimena, muller de Hernando Álvarez Belmonte, os meus fillos. Este documento pódese consultar na asignatura 12.025-7, pertencente á Casa de Xocín do Fondo do Condado de Torre Penela.